Novo golpe contra o tráfico de drogas a pequena escala no Barbanza. A Garda Civil detivo a 4 persoas e investigou a outra como presuntos autores dun delito de tráfico de drogas. Os prendidos, todos eles, eran vellos coñecidos das forzas da orde por delitos vinculados con menudeo de sustancias ilícitas. Que tal saúdos? Primeiro incendio forestal de consideración na nosa contorna. Arrasou 100 hectáreas en Rois e ameazou con chegar a Rianxo. De contado, imos con máis detalles e tamén con outras novas que agora imos avanzando en titulares. A subdelegada do Goberno na provincia da Coruña participou esta mañá na Xunta Local de Seguridade de Boiro para analizar a evolución dos delitos no municipio. Ao longo de 2023 destaca a alta taxa de resolución dos delitos que supera o 40%. Fronte ao descenso de algúns indicadores relativos a estafas e roubos, rexistráronse un incremento nos delitos de ciberdelincuencia, algo que está acontecendo en toda España e tamén a nivel europeo. Os pivotes da Rúa Peregrina de Pontevedra quedan polo momento onde estaban e o Pepírica non se toca. Deste xeito pretende zanxar o concelleiro do Benegat, César Mosquera, dúas das polémicas que estes días ten sobre a mesa o Concello de Pontevedra. Mosquera apunta que os pivotes están a cumprir a súa función, que era non permitir o paso de vehículos por esta zona estritamente peonil. A Unidade de Atención Temperados Salnés Sur, situada en Vilalonga, celebra o seu primeiro aniversario de funcionamento. Neste tempo foron atendidas 110 familias dos municipios de Cambados, Ogrove, Meaño, Meis, Ribadumia e Sanxenxo. Hoxe destacouse a importancia de que as familias conten preto das súas casas cun servizo como este para prever posibles problemas de desenvolvemento nos seus fillos. Vilagarcía estrea a súa nova biblioteca. Coincidindo co Día do Libro, o Concello abre as portas das novas instalacións situadas na Rúa Castelao, un espazo que funciona xa a pleno rendemento logo do traslado dos fondos municipais que contan con 55.000 libros. Hoxe, os primeiros lectores e estudantes e tamén moitos curiosos achegábanse ata esta nova biblioteca. E a cervexa artesá reivindícase en Pontevedra e faino ademais por todo o alto. Do 30 de abril ao 4 de maio, o recinto feiral acollerá o primeiro festival A Ciga, organizado pola Asociación de Cervexeiros Independentes Galegos Artesáns. Trátase dunha cita que combinará catas, xornadas técnicas, un mercado de segunda man e mesmo un festival de música a PAM creado para a ocasión. Son algúns dos asuntos que imos tratar de contado aquí nas novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Viámolo no sumario. Controlado o incendio forestal declarado a pasada tarde no Concello de Rois que afectou a preto dun 100 de hectáreas. Orixinouse na parroquia de Herbogo e estendeuse con moita rapidez grazas ao forte vento. Aínda que finalmente non chegou a afectar a outros municipios, en Rianxo seguiron con gran preocupación o avance das lapas que se estenderon a 1,5 km do límite co termo municipal. Afortunadamente, os medios de extinción deron por controlado o lume durante a noite. Participaron no operativo 3 técnicos, 8 axentes, 6 brigadas, 4 motobombas, 3 avións e 5 helicópteros. Durante toda a xornada doxe, os operarios da Xunta continuaron arrefriando as zonas afectadas para evitar que se reavivase o lume ata que deron por estabilizado o incendio. En Pontevedra, os bombeiros tiveron que mobilizarse este mediodía para sufocar un incendio desta volta nun vehículo na avenida de Compostela, unha das principais entradas á cidade. O coche estaba circulando por esta vía cando comezou a arder. Ante esta situación, o conductor apartouse da calzada e estacionou na beiravía. Pouco despois, o vehículo foi consumido polas lapas. Non houbo que lamentar persoas feridas, aínda que o lume afectou as rodas dun camión estacionado xusto antes do coche afectado. O incendio provocou unha intensa fumareda negra que se deixou ver dende diferentes puntos da cidade. E tamén noticia destacada hoxe, a Garda Civil detivo a 4 persoas e investigou a outra como presuntos autores dun delito de tráfico de drogas no Barbanza. Os prendidos, todos eles, eran vellos coñecidos das forzas da orde por delitos vinculados con menudeo de sustancias ilícitas. Novo golpe contra o tráfico de drogas a pequena escala no Barbanza.
Ata un total de 3 operativos distintos levados a cabo pola Garda Civil de Boiro permitiu a detención de 4 persoas e a investigación doutra. Todos eles son vellos coñecidos das forzas da orde por delitos similares. Nun destes operativos, os axentes do Instituto Armado sorprenderon a un dos prendidos en plena acción de venda da cocaína. Interviñéronlle 2 doses desta droga e diverso diñeiro en efectivo. Noutro dos operativos levado a cabo en Rianxo, os axentes conseguiron tamén facerse con 50 doses de cocaína, unha de heroína e unha cantidade significativa de diñeiro en efectivo. No último dos operativos, a Garda Civil logrou tamén intervir unha gran cantidade de haxix e marihuana. Fontes do Instituto Armado destacaron tamén a importancia da colaboración cidadá, destacando a vitalidade das canles de comunicación establecidos para unha labor máis efectiva na loita contra o tráfico de drogas na comarca. E a subdelegada do Goberno na provincia da Coruña participaba esta mañá na Xunta Local de Seguridade de Boiro para analizar a evolución dos delitos no municipio. Na análise da seguridade cidadá, ao longo de 2023 destaca a alta taxa de resolución dos delitos, que supera o 40%. A estreita colaboración entre as diferentes forzas de seguridade permitiu incrementar a taxa de resolución de delitos en Boiro ata o 40%. Este é un dos datos máis positivos do balance realizado esta mañá pola Xunta Local de Seguridade, da que se recolle que o índice de conflitividade no municipio mantense nos parámetros normais. Estamos dentro dos parámetros normais de seguridade, non hai grandes diferencias co ano pasado e, transmitirlle aos ciudadanos e ciudadanas de Boiro esa tranquilidade. Boiro é un pobo moi tranquilo, hai naturalmente de vez en cando algún roubo moi puntual, pero dentro da normalidade. Fronte ao descenso de algúns indicadores relativos a estafas e roubos, rexístrase un incremento da ciberdelincuencia, pero non só en Boiro, senón en toda España e tamén a nivel europeo. Os datos son datos positivos, sobre todo en termos de descenso de algunhas dos indicadores en canto a algunhas das modalidades de roubos e estafas. É verdade que temos un problema que é un problema xeralizado e que de algunha maneira é o que nos obriga a facer un esforzo especial, que é todo o que ten que ver coa ciberdelincuencia, que se mantén nuns niveles altos, pero non en Boiro, senón en todo o país e no marco da Unión Europea, pero en calquer caso hai tamén unha parte que para min é moi importante, que a taxa de resolución dos sucesos que se producen é unha taxa moi alta, en torno ao 40%. Durante a xuntanza abordouse tamén a importancia de seguir a traballar no ámbito da prevención e protección das vítimas da violencia de xénero, para o que se está a ultimar a incorporación da Policía Local ao sistema Bioxen. Tamén se deu conta do bo funcionamento do Plan Director de Convivencia Escolar, no que participan todos os centros educativos de Boiro. A través da Garda Civil traballase na prevención da violencia escolar, ciberacoso, consumos ou adicións ás novas tecnoloxías. Os pivotes da Rúa Peregrina quedan polo momento e o Peprica non se toca. Deste xeito pretende zanxar o concelleiro do Benegas, César Mosquera, dúas das polémicas que estes días ten sobre a mesa o Concello de Pontevedra. Mosquera apunta que os pivotes están a cumprir a súa función, que era non permitir o paso de vehículos por esta zona estritamente peonil. As protestas dos sindicatos de Policía Nacional e dos bombeiros non mudan a decisión do Concello de Pontevedra. Os pivotes da Rúa Peregrina manteránse, alo menos durante todo o verán. Toda a información que temos da Policía Local é que está funcionando moi ben. Polo menos algún dos sindicatos da Policía sempre estivo frontal e radicalmente en contra do modelo urbano. Sempre. Curiosamente, Pontevedra é unha cidade que ten bastantes poucos volardes en comparación ás outras, e nas outras non hai ese problema. Non hai ese problema de que se queixen. Segundo Mosquera, os pivotes están a cumprir unha dobre función: garantir a seguridade dos peóns e impedir o tráfico de paso nunha zona, dixo, estritamente peonil. O edil cifrou entre os 300 e os 500 vehículos diarios os que atravesaban esta rúa e desbotou o informe técnico elaborado pola Policía Nacional sobre o impacto destes elementos no seu labor. Creo que a Policía Nacional non lle gustaría nada que a Policía Local ou Mobilidade lle explicara como ten que facer o seu traballo. Os nosos funcionarios son tan dignos como eles e non lles gusta nada. Comprenderás que lle veñan a informar a alguén
como se organiza a mobilidade, máxime cando son unhas autoridades prácticamente mundiais en mobilidade urbana. Tamén quixo zanxar o concelleiro nacionalista outra polémica que o goberno local ten sobre a mesa estes días. César Mosquera asegurou que non se vai modificar o Plan Especial de Protección do Casco Histórico, o PEPRICA, a pesares de que onte PP e PSOE aprobaran en pleno unha moción para facelo. É simplemente un posicionamento. Está claro que o PP e o PSOE están a favor de levantar a restricción para a hostelería nocturna e este goberno non está. Punto. É un posicionamento. Se consecuencia, digamos, non ten máis que iso, máis que o posicionamento, porque xa foi redactada e foi aprobada así. Por lo tanto, eu quero facer, digamos, transmitir que a xente que estaba preocupada por iso, pois que, mentre este goberno, que non se preocupe. Mosquera insistiu en que un cambio nesta normativa sería inviable e suporía, dixo, un retroceso enorme no casco histórico pontevedrés. E tamén se pronunciou sobre a polémica creada ao redor da posible modificación do Plan Especial de Protección do Casco Histórico a plataforma Pontevedra de Noite. Creada no ano 2023, agrupa algúns dos propietarios de negocios do ocio nocturno da cidade de Pontevedra. Nun comunicado insistiron en que o seu problema principal é a imposibilidade de facer obras nos locais para adaptarse ás novas normativas. Aseguran que a súa reclamación pasa por protexer as licenzas concedidas na actualidade, non en que se estableza, din, unha barra libre de novos permisos. Dende a plataforma lamentan, ademais, que nos últimos días haxa espazos que relacionan o ocio nocturno co consumo de drogas ou a inseguridade cidadá. Ante esta situación, volven reclamar aos políticos que busquen un consenso na procura de medidas que, explican, eviten a extinción do sector protexendo as licenzas que actualmente están en vigor. Por iso, din, póñense a disposición de políticos e de asociacións de veciños na procura da armonía e convivencia no centro histórico de Pontevedra. Bueno, o alcalde de Sanxenxo está moi molesto polas demoras no despregamento da fibra no seu municipio. Di que o Concello está facendo todo o posible para axilizar toda esa instalación. Amósase molesto con que se lle bote a culpa ao Concello e lamenta que nin a veciñanza nin el mesmo son quen de contactar con Movistar para solucionalo. Telmo Martín di que non pode ser que un problema como este haxa que solucionalo a través dunha grabación. Eu intentei o outro día falar directamente con Telefónica, mas se algún de ustedes é capaz de falar con Movistar ou con Telefónica directamente con unha persona responsable, eu agradezco que digan que o alcalde Sanxo quere falar con eles. É unha puta desgracia o que pasa neste país co tema das máquinas cando chamas por teléfono calquer veciño. Unha persona maior non se pode poñer tocle, uno si quer hablar con non sei quién, dos si quer non sei cuánto, que dan hasta as narices. O que queremos é que unha persona nos informe aos veciños de onde está a cibra cando lle poñen a cibra. Non é cousa do Concello, estou moi cabreado con ese tema. É unha vergonza, vale, as operadoras, vale? E que é verdade, xa chega un punto que está unhas tas narices, jolín. Joder, que lle botan a culpa ao Concello que non dá. Mire, nós aquí non podíamos, estamos facendo unha legalidade. Nós temos no plan general que calquer fibra que se poña hai que poñela soterrada. Como poñía moitos problemas que costa moitos cartos, os veciños tiñan problemas para que non chegara, autorizamos a que se pasaran aéreo, por a fibra, para agilizar os temas. Ponen así, joder. Bueno, pois declaracións claras e contundentes do alcalde de Sanxenxo, Telmo Martín, logo dunha visita á zona de Areas. Ali anunciaron que se vai remodelar un treito de máis de 100 metros da pasarela na contorna do río Pintillón. A reforma implicará tamén a elevación da plataforma para protexer a duna, do mesmo xeito que se fixo con outro tramo xa renovado. Para estes traballos, Sanxenxo contará cunha subvención da Xunta de Galicia de 70.000 euros no marco dunha liña de axudas de embelecemento do litoral do país. A intención do Concello é que a actuación poida estar rematada antes deste verán. Tanto o alcalde como o delegado da Xunta en Pontevedra destacaron a importancia deste tipo de actuacións que serven para poñer en valor os recursos naturais do municipio. Nós somos un municipio turístico por excelencia, pero é verdad que temos un patrimonio natural encomiable, entonces o que queremos é eso, seguilo coidando, seguilo potenciando e que a xente o poida disfrutar e coidar, e con esta actuación pois é o que estamos facendo. Bueno, isto é unha liña de subvencións que dependen pois de turismo de Galicia e que son precisamente para eso,
para mellorar todo o litoral de Galicia, para mellorar todo o litoral de Pontevedra, neste caso o de Sanxenxo, porque, como sabemos, o turismo é un dos sectores máis importantes que aporta prácticamente un 12% do Produto Interior Bruto pois a Galicia, e temos que seguir coidando pois do noso litoral. Bueno, hoxe comemorase o Día do Libro en Vilagarcía. Están a celebrar o grande coa apertura da súa nova biblioteca. Ampliamos despois da publicidade. Continuamos aquí nas novas do día en Canal Rías Baixas. O PSDG de Rianxo reclama o arranxo urxente da estrada que dá acceso ao Colexio Brea Segade na parroquia de Taragoña. Os socialistas fanse eco así da preocupación existente entre a comunidade educativa ante o avanzado estado de deterioro que presenta o vial, que soporta diariamente gran volume de tráfico, así como tránsito peonil. Lembran ademais dende o Partido Socialista que un dos compromisos electorais de Rianxo en Común era a posta en marcha dun plan de mantemento viario priorizando aquelas zonas con maior necesidade, un plan que aínda non se materializou un ano despois da súa chegada ao goberno. Os socialistas consideran que as actuacións que se están a acometer en materia viaria son arbitrarias e carentes de criterio, o que implica que moitas vías do concello estean desatendidas e en moi mal estado. O Concello de Boiro ven de convocar un proceso selectivo para a confección dunha bolsa de emprego para a contratación laboral temporal de peóns de servizos varios que formarán parte dos servizos municipais de limpeza de praias, limpeza viaria, albanelería, etc. As bases da convocatoria xa foron publicadas no Boletín Oficial da provincia de onte luns. O sistema de acceso será mediante oposición libre e os contratos de traballo formalizaránse baixo a modalidade contractual laboral temporal que se considere axeitada para o caso de sustitucións, ausencias ou reforzos. O prazo de presentación de solicitudes estará aberto durante un período de 10 días hábiles a contar dende este martes. Deberán presentarse no Rexistro Xeral ou na sede electrónica do Concello. As bases e toda a documentación sobre o proceso selectivo está disponible tamén na páxina web do Concello. A Unidade de Atención Temperá do Salnés Sur, situada en Vilalonga, celebra o seu primeiro ano en funcionamento. Trátase dun servizo que xestiona a Asociación Galega de Atención Temperá. Neste tempo foron atendidas 110 familias dos municipios de Cambados, Ogrove, Meaño, Meis, Ribadumia e Sanxenxo. Os responsables do centro destacan a coordinación deste servizo con outros departamentos de servizos sociais e sanidade para dar unha resposta óptima ás necesidades dos usuarios. Pola súa banda, a directora xeral de Persoas con Discapacidade da Xunta subliñou hoxe, durante a visita, a importancia de que as familias conten preto das súas casas cun servizo para prever posibles problemas de desenvolvemento nos seus fillos. Estes servizos permiten unha abordaxe máis eficiente de problemas de desenvolvemento en nenos de 0 a 6 anos e que teñen que ver con aspectos como problemas afectivos, de conducta, de comunicación, linguaxe, de motricidade ou cognitivos, entre outras necesidades. Quero tamén salientar que un servizo deste tipo de atención temperá para nenos que poden ter algún trastorno no desenvolvemento é tan importante, de tal calibre, que require da colaboración entre as institucións, non? E aquí temos o exemplo, aquí temos a colaboración da Asociación Galega de Atención Temperá, que sempre estivo moi implicada neste tipo de servizos. Temos a gran implicación do Concello de Sanxenxo, que sempre puxo todas as facilidades para poñer en marcha este servizo, e, por suposto, a colaboración da Xunta de Galicia, que o noso obxectivo é seguir cubrindo todo o territorio con unidades de atención temperá. E Ana Belén Cid recolleu o 5º premio Ramiro Carregal de Investigación en Cardioloxía. Foi o propio empresario encargado de entregar o galardón nun acto celebrado a pasada tarde no Hostal dos Reis Católicos, que contou coa asistencia do presidente da Xunta. O seu traballo sobre a insuficiencia mitral severa valeulle a Ana Belén Cid para facerse co premio Ramiro Carregal de Investigación en Cardioloxía na súa 5ª edición. Ramiro Carregal, por todo o que representa no mundo empresarial, como decía Miguel Santalices, esa creación de riqueza que é a que move a sociedade ao final, a riqueza dos nosos grandes empresarios, por esa vontade de adicar parte da riqueza que el crea
a que a xente poida vivir un poquinho mellor a través da investigación en áreas da saúde nas que nos xogamos tanto como a vida. A cardióloga recolleu o premio dotado con 30.000 euros nun multitudinario acto celebrado no Hostal dos Reis Católicos, ao que asistiron numerosas autoridades e destacados profesionais do ámbito sanitario. Aquí hai moitísimo mérito, moitísimo traballo, como le decía, de todo un equipo detrás. As grandes cousas son imposibles, volvemos ao que decía Galeano, moitas pequenas cousas que decía tamén a alcaldesa de Santiago e que citaba a doutora Cid ao final da súa intervención. Moitas pequenas persoas facendo pequenas cousas fan algo grande. Bueno, podemos discutir, decía a alcaldesa, tamén xente grande con posibilidades que tamén hai que estar aí, pero ao final faise todo en equipo. Por lo tanto, seguro que ten un equipo fantástico detrás, pero os equipos sin capitanes ou capitanas ao final non se sabe moi ben a onde deben ir e, por lo tanto, a dirección é fundamental. Por lo tanto, este premio é absolutamente recoñecido. A insuficiencia mitral severa en actualidade é a patoloxía valvular que máis afecta aos maiores de 75 anos. Daí a importancia de seguir investindo en investigación para reducir a súa incidencia e mellorar o seu pronóstico. Vilagarcía estrea a súa nova biblioteca. Coincidindo co Día do Libro, o Concello abre as portas das novas instalacións situadas na Rúa Castelao, un espazo que funciona xa a pleno rendemento logo do traslado dos fondos municipais que contan con 55.000 libros. Hoxe, os primeiros lectores e estudantes e tamén moitos curiosos achegábanse ata esta nova biblioteca. Tamén estivo por ali o alcalde da cidade. Os libros enchen xa os andeis da nova biblioteca Rosalía de Castro de Vilagarcía. As novas instalacións botaron o xandar coincidindo co Día do Libro. Sí que un día teño que definilo de moitísima ledicia para a nosa cidade porque é algo que levamos esperando moito tempo, moi demandado por moitos estudiantes principalmente, que Vilagarcía tivera unha biblioteca acorde ás necesidades que ten unha cidade como Vilagarcía. A nova biblioteca está na Rúa Castelao, no espazo que antes ocupaba o Liceo Casino. Hoxe os primeiros usuarios facían uso das instalacións, ben buscando algún libro ou empregando as súas salas de lectura para estudar. Tamén, como non, moitos curiosos que aproveitaron a súa apertura para ver como quedara a conversión do espazo. A proba é que había tantas ganas de poder abrila e tal, que xa hai moitos rapaces estudiando e, sobre todo, hai moita xente, moitos veciños e veciñas que non viñeron coa finalidade de estudiar ou de ler, polo menos no primeiro día, sino que viñeron a curiosear, e a verdade é que recibimos moitas felicitacións por este resultado. Varela salienta o importante investimento de 1,7 millóns de euros. Destaca a axuda da anterior Deputación de Carmela Silva e que tamén houbo que botar man dun préstamo que, lembra, non contou co apoio de certos grupos da oposición. Para eles lanza esta mensaxe. Non sei se vendrán a facerse fotos ou non, pero a realidade é cando teñen que arrimar ombreiro para apoiar a implantación de servicios públicos na nosa cidade, nunca podemos contar con eles. A apertura da biblioteca chega logo do traslado de 55.000 exemplares das antigas instalacións a estas. Tamén está aquí a colección infantil, no tempo que se tarda en reformar o espazo para a rapazada que se vai habilitar no Salón García. A idea é dicir, temos moi claro que hai determinadas actividades pensadas para os nenos que non se van a poder realizar en esta biblioteca. É necesario facer reformas na outra, se encargou o anteproxecto e evidentemente que a biblioteca infantil, a parte dos máis pequenos, este noutro lado para que as molestias sexan as mínimas posibles. Pero de momento, mentras non este reformada a outra instalación, pois estarán aquí e trataremos de convivir. Cando esa reforma sexa unha realidade, este espazo infantil da nova biblioteca será destinado a outros usos. Seguimos falando de libros, esta volta da banda deseñada que volve ter o seu espazo en Pontevedra. Do 27 ao 30 de xuño volve o Vedra Gráfica, convertido desta volta nun festival que sairá ás rúas da cidade. O seu epicentro será a Praza da Ferrería, aínda que se celebrarán tamén varias xornadas profesionais no teatro principal. No seu marco pasarán pola cidade algúns dos autores máis relevantes do panorama nacional e internacional, entre eles o homenaxeado deste ano, Miguel Anxo Prado. Pontevedra reforza a súa aposta pola banda deseñada. A cidade da man do autor Kiko da Silva e da súa escola O Garaxe Hermético repite e amplía a súa Vedra Gráfica. Este ano convértese en todo un festival que tomará as rúas da cidade. Vedra Gráfica medra e sae ás rúas. Imos ter un salón do cómic, unhas xornadas profesionais que van ser no teatro principal,
que van facer que Pontevedra se convirta na capital galega da BD. Seguramente vamos ter un evento en Pontevedra con repercusión internacional. A cita desenvolverase do 27 ao 30 de xuño. A carpa na Praza da Ferrería será o seu epicentro. Ademais de librarías e editoriais, pasarán por el algúns dos principais autores a nivel nacional e internacional, como Bartolomé Seguí, Bea Lema, Carlos Portela e Queco, que presentarán os seus últimos traballos. Vedra Gráfica ten que sair ás rúas da cidade e difundir a creatividade nacional e internacional nas rúas de Pontevedra. Vedra Gráfica ten varios puntos de unión. Un punto é o de achegar as librarías á xente e a creatividade dos autores e autoras que están a traballar na actualidade. Tamén estará neste Festival da Banda Deseñada o autor coruñés que asina o cartel deste ano, Miguel Anxo Prado. Será a figura homenaxeada nesta edición. De xeito paralelo, a Fundación Manuel Moldes ofrecerá unha mostra con obras orixinais de Prado, entre elas do seu thriller recentemente publicado por Retranca, Presas Fáciles Boitres. Un evento que vai ter BD para todas as idades, tanto para os que levamos moitos anos lendo banda deseñada, como para xente que acaba de entrar a disfrutar do noveno arte. Vai haber BD de novela gráfica, para rapaces, para nostálxicos, e para xente que lle interesen distintos xéneros. A programación inclúe tamén a celebración de 2 xornadas profesionais que se celebrarán no Teatro Principal. Unha delas tratará dos problemas derivados da intelixencia artificial e os dereitos de autor. A outra será unha clase teórico-práctica de fisioterapia para creadores. E a cervexa artesá tamén se vai reivindicar en Pontevedra e faino ademais por todo alto. Do 30 de abril ao 4 de maio, o recinto feiral acollerá o primeiro festival Aciga, organizado pola Asociación de Cervexeiros Independentes Galegos Artesáns. Trátase dunha cita que combinará catas, xornadas técnicas, un mercado de segunda man e mesmo un festival de música punk creado para esta ocasión. A cervexa artesá reivindícase en Pontevedra. O recinto feiral da cidade é o espazo escollido pola Asociación de Cervexeiros Independentes Galegos Artesáns para celebrar a primeira edición do festival Aciga. Presentamos hoxe un evento pensado, diseñado para esta cidade que por primeira vez se vai a celebrar con estas características en toda Galiza. Este formato é bastante diferente porque, por exemplo, vai ser cunha mesa, cunha barra de 30 metros, barra corrida, onde non imos ter stands diferentes cada un. A asociación vai ter un stand común, e dentro da asociación vai haber 12 grifos de cerveza que se van ir intercalando, cambiando continuamente, ata 60 tipos de cerveza imos ter. A cita desenvolverase do 30 de abril ao 4 de maio. Comezará cunha xornada técnica alimentaria con 13 relatorios de diferentes provedores chegados de todo o mundo. A idea do festival nace principalmente para dar visibilización á asociación e o que quere a asociación. Entón, o objetivo principal do festival é unar produtores de cervexa artesá, provedores e a xente todo que está ao redor da cervexa artesá, que non se visibiliza tanto, que non é a fábrica en sí, senón é o provedor de materias primas, de lúpulo, malta, levadura, de botellas, de envases, xuntalos tamén no propio festival e o público en xeral, non? O día 1 de maio celebrarase outro dos eventos centrais da programación, os premios Aciga, cos que se busca poñer en valor o traballo dos produtores. Temos que poñer en valor a cervexa artesá e obviamente as propias cervezas da asociación. Por eso facemos un concurso, os premios Aciga, que chamamos, que consisten na valorización, digamos, por medio de xuíces BJCP, que é unha clasificación a nivel europeo que se fai, por medio dos xuíces que valoren as nosas cervexas e que digan cales están mellor feitas e que nos den unha opinión. Os días 2 e 3 a cita ten preparado un mercado artesán e de segunda man. Ademais, o 3 e o 4 de maio celebrarase a primeira edición do Troneira Fest. O Troneira Fest, a parte musical do Festival Aciga, na que imos contar sobre todo con música punk, que veñen grupos que teñen bastante renome, sobre todo a nivel estatal, como son a Inquisición e Crin, que son de Cataluña, e a nivel galego tamén moi importantes, como son Falperris, Tiro na Testa. A Ciga engloba 11 dos 15 produtores de cervexa artesá que hai en toda Galicia. Actualmente acadan unha produción total dun 500.000 de litros, que representa algo menos dun 2% do mercado.
Máis cousas, Boiro acollerá este vindeiro sábado, día 27, a 36ª edición da Copa Promoción do Ciclismo, organizada polo Club Ciclista Barbancia, a Federación Galega de Ciclismo. Na proba agárdase unha participación duns 300 corredores de diferentes categorías base de clubs galegos e portugueses. O Concello de Boiro acolleu o acto de presentación da 36 promoción do ciclismo de Boiro. A proba terá lugar este vindeiro sábado 27 de abril. Organizada polo Club Ciclista Barbanza, a proba irá dirixida a categorías menores. Agárdase unha participación próxima aos 300 corredores de equipos de Galicia e incluso Portugal. Contará con diversos circuitos e será puntuable para a Copa Galega do Porvir. Este xa é o 36 ano que se fai esta proba e temos previsto que participen uns 300 rapaces de toda Galicia e incluso virá algún portugués. A proba témola repartida en varias categorías. Ás 3:30 salirá a categoría Olivín, cun recorrido en línea de 5,5 km, saindo da Avenida Constitución con dirección ao Oceán, pasarán por Graso, Saltiño, Barraña e chegarán á meta por Salvador Allende. Despois do gran éxito do ano pasado ca carreira de inclusivo, este ano volvémola a facer, xa que é donde estas persoas que teñen algunha discapacidade física onde podan poñer en valor o esforzo e o sacrificio para acadar os seus soños a través do ciclismo. Para estes temos un recorrido igual que os dos máis pequenos. Na presentación da proba tamén tomou parte o concelleiro de Deportes, Marcos Fajardo, que destacou a organización deste tipo de probas, que busca a promoción dun deporte tan importante con tanto arraigo en Boiro como é o ciclismo. Esperemos que o tempo acompañe, que, bueno, eu creo que ven aí un pouquiño de choiva para este fin de semana. Esperemos que o tempo, pois eso, repito, acompañe, non sea peligroso, sobre todo para os deportistas, non? Para todos que se acerquen aquí a Boiro, disfruten pois dunha tarde de deporte, de ciclismo, e a xente que os acompañe, pois tamén que podan, como sempre que o decimos, sempre que temos unhas probas deportivas aquí no noso concello, que disfruten pois do noso concello, do noso entorno. Bueno, xa se está convertendo en toda unha tradición. Falamos do vídeo promocional da festa de San Isidro de Caleiro, en Vilanova. A comisión desvelou o programa festeiro do vindeiro 11 de maio, cun vídeo que está dando moito que falar na parroquia e tamén nas redes sociais, onde xa suma máis de 30.000 visualizacións. Entre os seus ingredientes virais, a reapertura por un día da taberna de Sinda, un exército de maquinillos preparados para facer festa, un encargo moi sospeitoso que chega a Caleiro nun maleteiro e ata a colaboración especial dun presentador de Canal Rías Baixas. Co vídeo poñemos hoxe o punto final ás novas, non o perdan. ¿Quién é? Con os chicos de Caleiro? Sí, están aquí. Pero quen eres? Quería falar con eles? Venga, va. Chavales, queren falar con vos? Sí. Hambre, Iván. Vamos a armar un fiestón para este año. Arranca Operación San Isidro 2024. Cargámonos nós deso. Vou chamar aos rapaces, non te preocupes. Sí. Iván, estás preparada a maquinaria? Arrancamos. Xa lle fuera, rei. En 2020, un comando composto polos nin mellores nin peores pastrans de Caleiro foron reunidos para unha nova misión, volver facer festa. Eles son a Comisión do Pan e Chourizo.
no te hice caso, hoy he de reconocer, delante un vaso. ¿Qué foi? Tráenos eso. Vale, vamos para aí. Vamos para aí. ¿Esto estará asegurado? Pues no sé. Bueno, tira para allá. Tú tenías mucha razón, no te hice caso, hoy he de reconocer. Patrón, abre yo maletero. Encántame que os plans salgan ben.